Non estuvo ali desde os seus tiempos originales. Originalmente no, o cruceiro estaba no barrio do Cruceiro, que leva o nombre do cruceiro, e ali foi onde estaba originalmente a principios. Despois dali foi para Monteiro. No Monteiro, e despois do Monteiro viu para San Martiño, que xa non está no sitio original, e logo podemos miralo, aí nunhas fotos que temos, que estaba mesmo na curva, e hubo que sacarlo dali, porque despois fixo a carretera, o camiño, os carros non molestaban, pero despois os camións empezaron a tocarle, e ao final hubo que sacarlo e polo no sitio onde está, porque senón xa non existiría. Pero o pedestal que ten xa o tiña antes ou no pedestal novo? Sempre estuvo en alto, non? O pedestal é de 1700 e algo. Non sei se era 1710, as letras estaban ali, líase perfectamente, pero últimamente, cando arreglaron a marquesina aquela, deronlle unha máquina desas de chorrear e borraronlle, agora non se lee, porque se leía perfectamente. E había tamén un peto de ánimas que está na esquina, que estaba montado mismo ao lado que eu recordo unha vez que o tiraron os de Desar na festa de San Martín, e tiraron o cura denunciounos, tuveron que ir ao cuartel, no cuartel puxeron os a cabo, e no día seguinte tuveron que vir a montar a pedra, que agora mesmo está vindo na esquina de Tuto, que está ao revés, está virada para dentro. Había que sacala e darlle volta e pola venda. Pero claro, isto é un tanto complicado. E o que dito o cruceiro está como está porque a cola se participou no traslado e tamén de Xerenalgo, as pesas se marcaron todas e se montou exactamente como estaba. Xa estaba no alto, o que pasa que se cambiou a ubicación ao sitio, pero o cruceiro sigue sendo o mesmo e montado da mesma maneira. O que dixo a cruz estaba montada en plomo, que non houve maneira de sacar, había que darlle calor, e fixeron a base, que era cónica, entraba, e despois fundiron un pouco de plomo, cando estaba líquido, botaron e quedou ali e non se moveu. Cando sacamos, que agora ten un eje de bronce, que trouxe da fábrica, metemos un eje de bronce e iso non se oxida ni nada, entón iso non se altera. Pero daquela non se movía tampouco porque estaba metido en plomo, aquí non se movía. Estaba moi ben, a máis ten unha vara que miras que ten unha lista, unha largura grande que debe ter 3 metros ou máis, debe ter, é bastante grande.